O Día do Orgullo tinguiu de cores o do colectivo LGTBI a comarca. Rafa Moraña reivindicou os seus dereitos en Ribeira e o grupo Turbina impulsou en Boiro actividades para conmemorar este día. O 28 de xuño conmemorouse o Día Internacional do Orgullo LGBTI e desenvolveronse diferentes actos en toda a comarca nos que se defenderon os dereitos do colectivo. Ribeira contou con varias citas o propio sábado que arrancou co acto institucional. Correu a cargo de Rafa Moraña, pregoeiro. Fixo un percorrido pola súa infancia en Ribeira e na súa intervención invitou a reflexionar o que significa para unha persoa xorda formar parte do colectivo LGBTI. Es cierto que mi sordera me ha protegido de alguna manera por ciertos discursos de odio, que yo nunca he escuchado, afortunadamente. En el mundo de las personas sordas nos sentimos más libres, más puros, porque no estamos condicionados por los mensajes de odio que parten de la sociedad, de los medios de comunicación, de las entidades religiosas o incluso de algunos partidos políticos. En nuestras asociaciones de personas sordas, que contamos con más de 100 asociaciones, la homosexualidad se vive con total naturalidad. Nadie critica, nadie te condiciona. Eso no se aprecia, no se ve. E tamén puxo sobre a mesa os momentos nos que as persoas do colectivo saen do armario nos pobos e nas vilas. La presión del entorno, los comentarios, esa contaminación que yo denomino acústica. Son prejuicios que pesan mucho. Imaginaros que un niño escucha a su padre decir: este es un maricón asqueroso. Ese niño a lo mejor es gay y ya está afectado de por vida. Por lo tanto, no olvidemos nunca, como anécdota, que yo viví, gracias a mi lectura labial, y entender a una persona, en este caso a una madre, que le dijo a su hija, delante de su hija, y me dijo a mí a su vez: prefiero tener que mi hija sea puta o drogadicta antes que lesbiana. Esa situación emocional para esa niña, ¿cómo pudo haber sido? ¿Qué vamos a esperar de esa niña en un futuro? El problema está en que el amor no se debe de esconder. El amor no se negocia. El amor tiene muchísimos colores. Aínda que a xente non lle guste, Moraña fixo fincapé na importancia do apoio da veciñanza para evitar que se sigan producindo agresións físicas e verbais cara a persoas que forman parte do colectivo. Hoy las nuevas generaciones reclaman ya con fuerza su identidad y su derecho a amar. Ya no se habla de homosexuales y lesbianas, sino que se habla ya también de otros sectores, de pansexuales, de asexuales, de personas no binarias, etc. Y muchas veces no conocemos ni siquiera esos términos. Por eso, desde las asociaciones, en este caso de personas sordas, intentamos dar charlas, cursos, formación, talleres, para que todo el mundo esté informado, que lo entienda, educar, apoyar, acompañar. Por eso pido a las instituciones públicas y a los centros educativos que hagan lo mismo y que el ayuntamiento también busque espacios de aprendizaje para que toda esta información llegue a la sociedad. O alcalde ribeirense Luís Pérez Barral apuntou que o acto é unha semente e que se cuidará dentro do concello para que vaya medrando o compromiso da cidadanía coas persoas do colectivo. A liberdade de sentir e de ser non é unha concesión que se gañase por arte divina, senón que é un dereito gañado ao que non queremos renunciar. Como ben dicía a poeta Luz Fandiño, a liberdade non se mendiga, conquístase. Por iso debemos reivindicar tamén os dereitos para todas as persoas, vivan onde vivan, sintan o que sintan e amen a quen queiran amar. Celebramos este orgullo con alegría e festa, porque temos moitos motivos para celebrar os avances conqueridos ao longo da historia, pero facémolo tamén con memoria e tamén con firmeza, sabendo que non todo está conseguido e que mentras exista discriminación, medo ou silencio, seguiremos loitando polos dereitos que nos corresponden. E recordouse o porqué deste acto simbólico. Visibilizar a diversidade afectivo, sexual e de xénero, rachar coa discriminación, cos presuizos e coa ocultación, crear referentes positivos e recoñecibles para a cidadanía. Os grupos da Corporación Municipal leron o manifesto nesta conmemoración do Día do Orgullo.
A loita deste colectivo non é só unha loita polo recoñecemento legal, senón tamén por vivir con dignidade, sen medo e sen violencia e sen discriminación. Somos as institucións públicas as responsables de garantir estes dereitos e traballar para eliminar todas as discriminacións. A diversidade é unha riqueza que debemos protexer e celebrar e non excluir. Comprometémonos a seguir promovendo políticas públicas que aseguren espacios seguros e libres, que aposten pola educación en valores de igualdade e en respeto, que dean visibilidade e pluralidade das vivencias e realidades LGTBI+. O día de hoxe, ao longo de todo o ano, reivindicamos o dereito a vivir con dignidade e liberdade e sin medo. A igualdade efectiva e a loita contra os discursos de odio, servicios públicos que recoñezan e atendan a diversidade afectivo-sexual e de xénero. Un ensino inclusivo con educación afectivo-sexual para os menores. Tamén se sumaron asociacións locais como Amas de Casa, Mulleres en Acción, Renacer, Cruz Vermella e a Cofradía da Adorna. Boiro contou con actividades o venres da man do Grupo Turbina. O paseo de Barraña ao carón do edificio das colonias foi o lugar escollido e ao longo de toda a tarde desenvolveronse diferentes obradoiros antes de dar paso á lectura do pregón, no que se afondou na sociedade actual. Iván Andrés, futbolista, dicía: debemos ser referentes para os rapaces que necesitan este punto de valentía. Grazas ao gran avance, temos vos referentes como ela, quen tamén afirma que o reto non é a visibilidade, senón a normalidade, que nadie nos poña a etiqueta. Débese-nos valorar por como somos como deportistas. Espero que o deporte poda ser ese primeiro espazo no que se logre iso. Marc Tour, sen embargo, ser diferente converteu nun obxecto de insultos no mundo do deporte, así como moitos outros atletas. Aínda que lonxe de amedrentarse, empoderouse. Alá polo 2021, despois dos xogos controvertidos, estiven no foco mediático e non estaba acostumado. E destacouse o incremento que se está a producir no número de agresións a persoas do colectivo. Crecen máis do dobre con respecto ao ano pasado, segundo a Federación Estatal LGTBI. O odio contra as persoas do colectivo intensifícase en España, xa que unha de cada 6 persoas sufriu unha agresión física ou verbal nos últimos 12 meses, o 16,25%, unha cifra que supera máis do dobre o 6,8% do ano pasado. No acto participou o alcalde de Boiro, José Ramón Romero, que destacou a implicación do grupo de voluntariado Turbina grazas ao que están a crecer nestes actos conmemorativos tan necesarios. Son eles os que se ocupan de programar actividades para que os demais disfrutemos deste día e festexemos todo o conseguido, pero tamén para reivindicar o que aínda nos queda por avanzar. Porque sí, avanzamos moito, pero aínda nos queda moito camiño por andar. Ningún dereito debería ser negociable e non se debería poñer en dúbida o que se acadou gracias ás políticas progresistas.